A esta hora recibimos unha noite máis a José Manuel Beiras, moi boa noite. Hola, boa noite. Eh, quería empezar polo suceso da tarde, ese asasinato dunha deputada laborista tiroteada eh, no centro de Leeds, eh, Joe Cox, que era unha activista feminista europeísta moi comprometida con Siria. O autor dos feitos parece que gritou eh, antes de asasinala eh, Gran Bretaña I, eh, unha denominación que se vincula tamén cun eh, grupo de ultradereita. Eh, non sei que lle inspira este feito concreto, pero quería preguntarte tamén eh, por ese Brexit eh, que se pode acumular eh, producir a semana que ven, eh, que lle parece? Si... Bueno, primeiro é unha tragedia, non? é conmovedor, porque que na Gran Bretaña eh, tan civilizada, con tanta tradición cívica, non só democrática, de comportamento cívico, que acontece unha cousa así dunha unha persona que simplemente pues, pois, participa nunha campaña electoral e que acabe sendo tiroteada, pois... eh, É moi tráxico polo que significa, non? Pero sobre todo lo que, que coido que é un síntoma máis do proceso de fascistización que se está a producir na sociedade, non só nas institucións políticas, non só nas, non só nas organizacións políticas. É que é un proceso que vende moi atrás e cada vez máis grave. En realidad, eu digo que estamos na vertical mm, da dos anos 30 do pasado século. É xo que a historia vai en espiral mm. eh, e, polo tanto, se si daquela foi a, o apoxeo dos fascismos e o nazismo, etc., e, por lo tanto, das, da, da xenofobia e do racismo, e, por lo tanto, o totalitarismo no sentido máis máis terrorífico, pois agora está acontecendo algo parecido con novas formas, porque non é o mesmo, son novas formas de, de fascismo. Eh, señor Velas, que vai acontecer se si Gran Bretaña sae da Unión Europea? pois que será un paso máis no proceso de descomposición da Unión Europea. A Unión Europea está se descomponendo por dentro e o coito que fundamentalmente por ter apostado porque en vez de ser unha unión política, construir unha unión política que servise de basamento e eh, de arquitectura para a unión económica, a unión monetaria, etc., o que se fixo foi simplemente unha unión económica que, ademais, foi casi exclusivamente unha unión monetaria e que desembocou na, na imposición do euro, non? Que un, un ex-ministro de finanzas italiano, eh, catedrático moi solvente de direito constitucional, dixo, escribiu hai poucos meses, que fora un auténtico golpe de Estado. O que quero dicir é que mm, o problema da, da Unión Europea fundamental, se, por unha banda, non hai unha Constitución Política, a unha apariencia de construcción política, e a máis feita dende arriba e de onde abaixo. E, en segundo lugar, que en ese edificio todo está centrado na zona euro. E a zona euro é un disparate, sobretudo cando resulta que as institucións da política monetaria como o Banco Central Europeo, é a antítese dun banco de Estado, porque os bancos de Estado están controlados polos gobernos, eh, a través do Ministerio da Facenda, no seu caso, e, polo tanto, teñen que eh, facer aquilo que está nas directrices marcadas da estrategia político-económica, político-monetaria dun goberno. Dun... Pero pronóstica de función da Unión Europea? E se si así, non, que vai a acontecer con Europa? Eu non creo que haxe unha defunción da Unión Europea, no sentido do proxecto da Unión Europea. É dicir, non vai haber unha defunción do proceso de artellamento de Europa, porque mm, é indispensable. E, ademais, é que o común cidadán, penso que pense distingue moi ben, a xente é moito máis lista do que a veces pensamos os os cadros políticos, non? Eh, ten moita capacidade de intuición e de percibir moi ben as cousas aínda que non teña formación libresca ou formación de cultura política do teórica, etc. Eh, en realidade eh, a xente do común o síntese europea e e, e, e ten moi claro que é necesario que haxa unha Europa que sexa artellada de maneira que a diversidade de Europa que a caracteriza a diversidade dos povos e as culturas de Europa teñen un encaixe articulado, pero non unha refundición, non é meterlo nun cursor e, mm. e, e facer unha peza de ferro. Entón, o que pasa é que a, está, na, está nun proceso de descomposición a Unión Europea actual, o que se construiu a partir do Tratado da Unión e, sobre todo, sí. do deseño de Maastricht e do que e do que chegou hasta hoxe, mm. non? Esta, esta Bueno, imos manter esta conversa con José Manuel Beiras, está con nos tamén Adina Dumitru, moi boa noite, bueno, José Luis Barrio Rivas, moi boa noite, Carlos Emerich, moi boa noite. Señor Beiras, quen vai ser o próximo presidente do goberno da España? Non sei quen vai ser o próximo presidente. O que sí si está claro que ou hai un goberno baseado na maioría social representada por o que significa Podemos España, máis as confluencias, por tanto, en Marea, en Comú Podem, Valencia, etc., máis Izquierda Unida e, por tanto, ese, ese acordo que eu me felicitei cando se, cando se logrou, porque xa no gran pasado, nun un cursinho de Escorial, eu dixera que era necesario que hubiese un acordo, pero non sobre bases demoscópicas, senón sobre base de bases políticas. Bueno, pois, de todo eso, eh, esa emerxencia é eh, máis eh un PSOE que ten que tiene el corazón partido, como diría Secadra, decía o a sultana Díaz por ser andaluza, pero eh de momento creo que Alejandro Sánchez. Y está partido por lo medio, ¿eh? Está o sector reacionario porque son actitudes reaccionarias, de barones que en realidad é es unha estrutura eh semifeudal, pero a estilo século XXI, como hai un capitalismo feudal ahora eh, e por outra banda está a maioría das bases militantes e cadros de abaixo do, do PSOE que sí que queren que o PSOE teña un proxecto social demócrata non? ou hai un goberno baseado neso ou senón evidentemente estaremos no camiño do inferno definitivamente para, para o conxunto do Estado, para a ciudadanía do seu conxunto e incluso, ainda que non o crea, para a inmensa maior parte do empresariado español. Entón, o importante non é quen vai a ser presidente do goberno, o importante é que efectivamente Pedro Sánchez decida dar un puñetazo na mesa ou poñerse unha armadura frente aos varóns É dicir que o congruente que un partido que ainda leva nas súas siglas socialista e obreiro, mm. pois que se hai un, fai unha alianza e unha coalición a faga cara a esquerda, non a faga cara un partido que é un globo sonda da mesma plutocracia que viu apoiando sempre o PP, eh, que é sí, Ciudadanos, eh, eh que é in, é increíble, é non pode, ninguén se creía que cando decían que o pacto entre Sánchez e eh, Ciudadanos, pois pues, que era un pacto de progreso, de cambio, non. De cambio podía ser, pero para pior. É no. eh, de progreso en absoluto. Pero non ten a sensación de que o PSOE faga o que faga mm, está abocado A, non sei se desaparece, a desaparecer, pero entrar nunha espiral xa de, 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 total, para un lado ou para outro, a marca PSOE, digamos. Eu vou vos decir o que penso. O problema do PSOE é que ten que optar entre ser un dos dous partidos dinásticos do réxima da segunda restauración borbónica ou ser un partido socialdemócrata. E iso que está aflorando durante moito tempo foi funcionou como un partido dinástico. Son os dous peares do réxime borbónico actual, non? do saído da, da, do pacto político da transición. Bueno, pero a medida que as cousas se complican, que no canto de haber unha situación económica máis ou menos vendible, pois pues, empeza a ver o que houve desde 2008 e sobre todo 2010 en diante, pois pues, entón ten que optar, porque o mantemento do réxime actual é absolutamente incompatible coa regeneración política, incompatible coa regeneración económica e incompatible con que respire a ciudadanía. Entón, isto... Uh, si sigue sendo un dos dous peares e si aposta por eso pode durar porque, eh, porque o propio réxime, os poderes do réxime, os que están fora e detrás do escenario político, os auténticos, os que están en despachos escuros da City ou das Cities, esas cousas, bueno, pois pues entón teñen moito interés en manter eses Pero hai que, que poda pensar que se fai a outra posta eh, acabe sendo devorado por, eh, por Podemos, por ese entorno. É que non pode ser devorado por Podemos. Por qué? Porque Podemos non é unha organización equivalente ao PSOE. Nen encanto ao seu talante, ao seu perfil, aos seus postulados, ao tipo de organización e ao proxecto político. Podemos é algo que está ainda en proceso de enfriamento e de cristalización a lá pola primavera do 2014, cando en Anova e fixemos unha consulta interna eh, a toda a militancia para que opción tomábamos para concurrir as eleccións europeas e eu acabei posicionándome internamente a prol do que foi despois a sí. alternativa galega de esquerda en Europa co, coa esquerda plural Bueno, pois unha cousa que decía, porque había seccións que decían de... Estaban por, por un acordo con Podemos que estaba absolutamente sin definir, Bueno, decía, Podemos é unha incógnita. Esa incógnita vai se despeixando, porque todo aquilo que... É como unha erupción volcánica. Sí. Podemos xurde como unha erupción volcánica. A erupción volcánica é magma, sí. é lava, sí. ¿eh? é amorfo. E a mí que vai cristalizando entonces cando se ve a súa estrutura. E nunca poderá ser análogo ao que é o PSOE a non ser que deixe de ser Podemos. Esta é a cuestión para min. Por lo tanto... Eh, eso de ser absorbido, el abrazo del oso, todas estas cosas A mí me parece que en política son banalidades que non conducen absolutamente a nada Eso está moi ben para vender eh, propaganda pero, pero eh, como narcótico Para que a xente pense que as cousas son así A realidade é que pode haber perfectamente un acordo Entre un partido que definitivamente decida recuperar un proxecto socialdemócrata En clave da actualidade que non pode ser como os anos 60 é unha forza política completamente distinta. Por exemplo, Podemos non é máis que unha parte de unha alianza que é plurinacional. Porque Podemos, por iso digo Podemos España, porque en Galicia Podemos estar dentro de Marea, ¿de acordo? E en Marea hai un contingente de cidadanía en principio non ha escrita en ningún partido que montou as Mareas, o que foi o pulmón das Mareas, o motor das Mareas, e onde estamos partidos que somos de aquí, e entre outros, un partido nacionalista claramente, e eh, novo Deseño como é a nova, acordo? Entón hai unha alianza. A cuestión está en que se si que é esta especie de aposta de artemento confederal unha alianza a nivel de Estado para a batalla que hai que dar a nivel de Estado, que é o que necesita a Galicia para, porque non é capaz de seguir o seu proceso de emancipación contando só coas súas forzas, e porque as cuestións claves se dilucidan no aparato do Estado, no aparato central do Estado, ese podemos ter unha, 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 unha configuración completamente distinta do que o PSOE, xa non do que o deseño ou a realidade actual do PSOE, xa incluso o, o diseño, cando se fixeron pois, pues, el PSDG, o Partido Socialista sí. de Cataluña, etc., que foron simplemente cuestións formales. Por lo tanto, hai unha nova maneira de entender a ciudadanía a relación coa instancia política que a que representamos nós todos, e non digo que representamos ben, que os representamos e hai cosas tamén e hai cosas que fallamos e logo hai a maneira máis convencional do que un partido de deseño clásico, digámoslo así pero que se opta por unha fórmula socialdemócrata, aí pode haber unha conxunción de espacios sociopolíticos que pode ser a clave do futuro do Estado. Estamos na repetición da xogada, e votamos outra vez o día 26, despois de terlo de feito no mes de decembro en Marea acumulou unha experiencia, supoño, dende decembro. Insistiron, por exemplo, na anterior campaña electoral que iban a traer grupo parlamentario, xa sabemos que non o tivo. Que erros cometeu en decembro en Marea na súa relación con Podemos que non debería cometer agora? Ui, moitos, pero non son na relación con Podemos. Nas relacións internas. Claro. Eh, vamos a ver. Eh, primeiro, o do grupo parlamentario, tuvemos grupo parlamentario, o que non fomos recoñecidos, pero dentro do grupo confederal que se articulou, funcionamos con o grupo parlamentario. E hai máis detalles, vamos a ver. No, a mesa do, do, do Congreso, eh, dada que eh, a operación que se fixo de darlle a maioría ao PP e a Ciudadanos que curioso, asimétrica coa composición da Cámara, porque PP e Ciudadanos non teñen maioría de escanos, e deuse a maioría, bueno, moi ben. E entón o que fixeron foi un fraude absoluto, que foi retorcer a interpretación do regulamento con relacións políticas para negarnos formalmente un grupo parlamentario. Oiga, pero o rei Felipe VI recibiu a Alexandra Fernández como portavoz de Marea. A quen lle facemos caso? ao feito de que o monarca xefe do Estado recibe a Marea como se fose un grupo parlamentario, pois non porque recibe, mm. e o feito de que non se nos dese. E é un grupo confederal, como se articulou, para evitar eh, que nos mandasen a, a, ao grupo mixto, excepto o propio Podemos, bueno, pois eso é, é, é unha cuestión que... Que, que demostraría a existencia de facto dese de grupo parlamentario. Pero claro. falaba dos erros, que erros cometeu en Marea que non debería cometer agora, decía eh, erros que cometeu e, sobre todo, erros que foi, seguiu cometendo durante estes meses. Por exemplo, que en Marea, ah, ao final, non eh, aceptase ou non decidise eh, o, o a ferramenta técnico-xurídica dun partido instrumental, instrumental, que é un partido instrumental, que non, no sabe, é moi fácil decir, e un partido instrumental, isto créase para, para inscribilo para efecto das eleccións, pasan as e acabouse, non existen para máis nada, pero un cambio blindaba que nos puidesen decir aquelo de que había mm, desto candidatos e eh, deputados que eran de forzas políticas e prestaban a nivel de Estado. Bueno, moi ben. Eso foi un problema. E foi un problema por qué? Porque había unha simetría entre a, o funcionamento da coordinadora de En Marea e a realidade de En Marea. De maneira que isto houve determinados atrancos no funcionamento da colonia de Marea que deron lugar a que isto decisións que tiña que tomar a coordinadora que órgano político sí. non se tomasen ou non se tomasen a tempo e acabasen sendo trasladadas ao grupo parlamentario que non tiña por que tomalas en o grupo parlamentario pero pondiraban as posicións dos deputados e deputadas que eran membros de Podemos ou de Esquerda Unida e Izquierda Unida, Esquerda Unida neste caso. Bueno, eso é un defecto, Outro defecto, que isto, cando había que tomar as decisións sobre estes temas e debía tomarlos unha asamblea, logrouse convocar unha asamblea de marea, tivo lugar o 15 de maio, sí. non é por o 15, me sí. cadrou así, porque a data que podía ser, ali había mil persoas, pero a coordinadora non aceptou que se pudese someter a votación, cosas como esas, ou como, por exemplo, someter a refrendo os cargos electos como candidatos para as eleccións de decembro, en vez de que repetísen automáticamente. Non era necesario facer unhas primarias. Xa. Abertas, pero simple, aplicando además o que está no estatuto de as organizacións políticas parte, que forman parte de Marea, de acordo? Bueno, eh, eh, habrá que preguntar por qué. Pero incluso, eh, contrariamente, o que era a, da, das, a, a posición da maioria das bases de Podemos Galicia despois de que as bases sí. elexiron contra pronóstico a Carmen Santos no canto a Anxela, sí. conhecida por sí. propia decisión dela como PAM. Sí. Bueno, eh entón, isto eso eh eh que pasou, sí. que houve unha, unha asamblea que non podía sí. ser decisoria, pero nos debates, pois, pues, de manifesto que a inmensa maior parte das, das asistentes á asamblea, ah, pois, pues, estaban a prol da aquilo que a coordinadora non estaba de acordo. Esas disfuncións sabes eh? a que se deben? A que? Moi fácil. Primeiro, a que é moi difícil é moi difícil que forzas de ámbito estatal asuman na práctica, ainda que os seus dirigentes eh, o crean, por exemplo, o respeto da identidade nacional de Cataluña, de Galicia, etc., e a libre decisión. E que o apliquen automáticamente ao funcionamento dos seus propios colectivos en cada un deses, deses países. Pasou en Barcelona, en Cataluña, igual tamén. De bueno, e por outra banda, o máis importante, estamos nun proceso como pasou en Ague, é un proceso de diversos, con culturas e trayectorias previas moi distintas, incluso a veces encontradas, con conflictivas, é que decidimos pasar unha fronteira porque o que estaba en xogo e o que sigue estando é lograr unha unidade popular. E é o que a xente quere, porque a min dimo todos os días pola rúa, pois o encargado dun aparcadoiro ou da gasolinera, a paisana que trae non sei que, xente que o sea. pensa que non sabe política, hai que unirse, hai que unirse, incluso din que hai que unirse incluso co bloque, pero non queren. Pois hai que intentalo, hai que falar, insistir. Queren unidade popular, claro, porque que... a xente ten moi consciente claro. que xe a maior social sí. a que está agredida por un poder, un poder que no fondo é ilegítimo, sí. porque fai o contrario do que deve fazer o poder para a medida social, e constitucionalmente que o debería facer, bueno, pois o que é necesario é que esteña representada esa maior social na súa diversidade sí, e proconxuntamente. E é un proceso de mestizaje. Na consecución dese de objetivo que está reconhecendo que, es que é superior ao outro, Leva parece tempo. que hai algúns que están facendo máis concesións que outros. Claro, nos. E ata onde van chegar esas concesións? Chegamos hasta aquí. Eh, o que pasa é que a, a, o, do que se trata é hai compromisos adquiridos e confío, e senón xa me encargaré de exixilo, que se cumplen compromisos, que esas cuestións que non foron resoltas agora, despois do 26 de xuño, que sí si que se aborden e se resolvan. E se si non? Eh? E se si non, porque... E que se van resolver. E se si non? Porque sempre, sempre ao final, o que importa é a que engaña, é? que engaña. É a xente que está, a cidadanía que está implicada, comprometida e que ten claro un proxecto e que está presionando. O que pasou na Asamblea do 15 de maio foi evidente, E a lectura fixeron as persoas cadros, por exemplo, de ve, Carolina Vescansa. Viu non moi claramente. Así non podemos funcionar, porque entonces divorciaríamos. E se nos divorciamos, entón será aplicable aquelo de que non nos representan. Pero a cuestión é un proceso de mestizaxe. Eu puño un exemplo, non sei se foi outro día, en un acto máis reducido. Decía, uh, cando uh, fan o amor un negro e unha branca, unha branca e un negro. A cada un deles é dunha raza, dunha etnia. Un negro e unha branca, unha negra e un branco. A criatura que enxendran é un mestizo, mm. pero a criatura que enxendran despois de nove meses de xestación, tarda nove meses en, en dar a luz. Os pais, o pai e a nai, non son mestizos. Entón, o proceso de mestizaxe, eh a partir e eh, require o tempo necesario para que se vayan consolidando aqueles vencellos que pericen, permiten trazer a xenética máis positiva de cada un dos axentes e iso leva tempo eu porque son os máis vellos son o que menos presa entón, tempo vostede vos confía en que esas renuncias van rematar porque o proceso su... vem dado para a dinámica da sociedade hmm. é como se si tistas na desembocadura do Miño estamos en mareas vivas e está enxera a marea, e tino que reparas se a corrente do río vai Xa. máis rápido ou menos, porque choveu máis ou menos, eh? ou porque se o vento vende través ou vende terra ou claro, ven o mar. Pero parece que estamos Eso falando de cousas que, esencialmente... O que importa a marea Xa. e, sobre todo, o mar de fondo. Xa. E o mar de fondo, decía Sousa Santos, ainda hai pouco nun encontro en Compostela, sí. hai poucas semanas, eh? e unha persona... Sí. Eh, que, que, bueno, que ten a cabeza moi ben posta, mm. verdad? Eh, que ten unha, unha capacidade de análise enorme, é un dos grandes cerebros de todos os procesos dos foros sociais mundiais dos anos 2000, etc. Bueno, o autor de, de, das súas tesis sobre o que chama a epistemología do sur, non? E os fala sí. non? Bueno, pero decía, non, é eh, que estamos nun proceso, en Europa incluso, pero dende logo, na Península Ibérica, Portugal, o fenómeno de Portugal, ou aquí no Estado Español, que na sociedade é un proceso que só unha catástrofe ou un, digamos, un golpe de Estado totalitarista pode parala. O que pasa é que non é facilmente predecible a que velocidade vai ir, se esa velocidade é constante, se vai acelerar, se vai retrasar, e como son as cadencias, etc., etc., e os episodios. E estamos nun dos episodios. Ese proceso vai para diante, estou convencido. Senón, non, eu estaría na casa. Se si eu pensase que todo isto é efímero e que non vai valer para nada, ou que vai ocorrer o que din algúns de que veira está secuestrado polo españolismo e ao final vai ser simplemente... Non, sei que... non, non, ou que se si a Yolanda Díaz, pois, isto mira veira o so que a puxo en primeiro plano e agora que quer descabalgarlo... Todos esos son chorradas, é dicir, a efectos do que me importa. O que me importa é intentar non eu só, cunha serie de xente, facer a diagnosis correcta de cal é o proceso que está en curso. E logo de ver como te axustas mellor os episodios dese proceso para que sexan máis útiles a favor dese proceso. Por eso a nova transixiu moito por apostar a favor da unidade popular, ainda que polo camiño houvese que deixar de, de obter determinados objetivos que nos parecían fundamentales, fundamentales. coxunturalmente e que, ademais, non tiña razón de ser que non negar, por exemplo, A inscripción dun partido... Instrumental. Sol ser Barreiro. Bueno, primeiro, eh, encantado de estar aquí con xa Manuel con Xosé Manuel O mesmo che digo, Non teño ahora tan, tantas ocasións de, de verte e de falar contigo, pero a mí un placer especial por unha razón, e é que facendo un discurso co que eu, desde as miñas posicións clásicas de política, estou radicalmente en contra, é a única persona que me fai interesarme en ese debate é que non o considero montado sobre unha sobre unha estrutura que eu considero lóxica, non? Ne, non o discurso del é me absolutamente lóxico, por tanto é me absolutamente entendible e eh é, é, é creativo, non? É creativo, aprendo dela algúnas cousas. A ver, eu quería facer eh unha unha pregunta en tres eh eh eh, uh. eh, eh ou non é facer moi concretas. A primeira é que estamos falando de un tempo novo en España, falando de, do goberno, da pregunta que se che fixo sobre quen vai gobernar España, e ti decías, solo cabe, eu estou de acordo na, na resposta basicamente, solo cabe, añadiría outra cousa, solo, solo valería solo un goberno claramente eh, da, da situación, vamos, clásico, o PP, un, un acordo de, un acordo que eu considero hoxe por hoxe imposible, pero en todo caso unha maioría, como se chama isto, unha gran coalición, ou un partido de, de un goberno de izquierdas. Agora, a pregunta é aí, é, claro, ti decías, o, o PSOE é dunha, dunha maneira e o, o, o armarear podemos, podemos outra. A cuestión é a siguiente, se se pode facer un cóctel novo con licores bellos, é dicir, se o PSOE non disolverá calquera novedad que haxa nun acordo no que participe eu entendo perfectamente o teu discurso hasta que chega o PSOE. É, é, hai todas as confluencias, e as, as unidades populares e todo eso. Pero cando meto o PSOE, o PSOE parece un, un partido tan conformado, con unha cultura tan eh, eh, arraigada e tan explicitada, que me parece que teria que morrer para volver a servir o electorado para eso. Esa sería a primeira... Podo contestar xa para non perder? Si, sí, si, sí, si. Sí, sí. Ah, non me vou enrollar. Vamos, en primer lugar. Eh, o que está en xogo non é tanto se hai un goberno de esquerdas como se hai un goberno da maioría social uh -huh. hai que distinguir eu, uh, cando falamos da esquerda ou crisis da esquerda eu sempre me preguntaba e preguntaba a xente de que esquerda me falas? da política ou da social? a esquerda social non está en crise a esquerda social que é o conxunto de grupos e clases sociales os elementos de clase que, cons que constituen a base, ou algo máis que a base da pirámide, que non son a cúpula, que chamen o 99%, bueno, unha imaxe gráfica abusiva, pero en todo caso, por exemplo, eh, 80% dos ingresos do IRPF son pagados impostos ou a renta das persoas físicas, único posto progresivo, polas xentes que sí, viven de seu sí. traballo. Mais 10% xubilados. Bueno, hai tes a maioria social. De acordo? Bueno, pois esa maioría social é a esquerda social, oxe. E outra cosa son as esquerdas políticas, os artefactos construídos dentro da sociedade civil para representar o ideario, as conmovisións e os intereses específicos de cada grupo social. Eran os partidos. Eso está en crise. E está en crise entre outras cosas porque deixaron, incumpliron cada vez máis sistemáticamente o contrato de fide e comiso cos cidadáns. Cando un cidadán lle dá un poder a outra persona, xe eu lle dou un poder a Fernanda, para notarial, para que faga unha cousa, e ela incumple eso, inmediatamente queda anulado, e incluso se o fai de unha maneira alevosa pode acabar na cadea. Bueno, pues, pois, cando os políticos fan eso sin que pase nada, evidentemente a xente dice non me valen, non nos representan. E o que emerxe, en cambio, é novas formas de expresión no esquerda social que xa estaba en combate, porque e nunca máis cando o país estaba no desastre en toda a costa, ese esmendrelló, esbarrullou o seu estado porque o señor dos Ilillos non sabía o que había que facer, todo o que sabemos. E emerxeu, quen salvou as costas? Os mariñeiros, as mariscadoras, a xente civil, nas costas todas. Ese é o país. Cando se autoorganizan para defender a sanidade pública, non a defende o poder, que a que destruir. E a xente, non só os profesionais, senón os cidadáns, a man gran manifestación de Vigo, 200.000 persoas, sí. cidadáns, de acordo, e igual co ensino público, igual co idioma galego, igual co a cultura nosa, igual os ecosistemas, igual con... A esquerda social non estivo derrotada. E foi a que deu lugar a que na instancia política tuvesen que xurdir novas formas de eh, trasladar esa esquerda social a, ao poder. E iso, polo tanto o que me leva a decir que non fai un goberno de esquerdas que se pode entender con un goberno da sigla A, da sigla B e da sigla C que se si partido comunista, que se si partido socialista, que se si partido trotskista ou o que queirades, o Podemos, senón a esquerda da maioría social. E iso que está en xogo. E entón, PSOE. O PSOE é que está nunha situación absolutamente dilemática. Ou teima, insisto, en funcionar como partido dinástico na segunda restauración borbónica e entón o poder, o poder, o poder da plutocracia, o poder de los mercados, o poder da troika, aguantará o PSOE para que exista, aínda que seña, sexe un esquelete ou sexe un cascarón baleiro, un ovo sin nada por dentro, o manterá, pero deixará de existir realmente, ou senón, ten que resolver o que antes decía. E naturalmente que, a, a, nun inicio, eu vexo moi problemático un goberno de coalición porque o PSOE pode funcionar con todos os respetos como un partido esquirol. Eh, utilizo o léxico da clase obreira, dos cidadáns que loitan, un esquirol, é dicir, alguén, o de cabalo de Troia. Porque o que está por ver é se si o PSOE vai decidir que, se, como fixo o Partido Socialista Portugués, no acordo co Bloco de Esquerdas e co Partido Comunista, que, por certo, o Partido Comunista foi a primeira vez que fixo un referéndum interno para decirles o Partido Socialista sempre foi para nos de dereitas, pero ante esta dereita que facemos? E a maioria dixo que había que apoiarlos. Moi ben. Pois, entón, ese, ese, ese PSOE, unha vez que haxa que plantarse ante a Unión Europea, porque hai que plantarse, non te podes autocensurar, hai unha, unha eiva que teñen ou temos, eu non, pero vou, vou incluir, moitos dos cadros xentes políticos da esquerda que transferimos aos cidadáns os nosos temores. Cando decimos, esto vamos rebaixalo un pouco porque a xente non o vai entender, centellas, a xente entende perfectamente, o tío que ten medo de enfrentarte con eso. Entón, cando eso se plantexe, imos ver que fai o PSOE nun goberno de coalición. Eu teño miñas dúbidas, moitísimas dúbidas de que o faga, pero aí é onde se xoga tamén. Eso que é o colectivo que se chama PSOE, que son cidadáns que están no PSOE, que militan no PSOE, o que son cadros intermedios, o que son cadros de boa fe, o que son votantes, si se fai o que eles teñen que facer e o que pide a ciudadanía, ou o que quere o aparato, o aparato de diplodocus, que está absolutamente esclerosado, Eh, ten moitísimo máis atritisa que teño. Eh, creo que tiñas máis máis du, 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 otro, Véxame, pero, son pero para, para comezar son... porque me ven ben con isto que está sí, sí. dicindo Beiras do do Partido Socialista, Oxe, houbo unhas declaracións chamativas de Pablo Iglesias nunha cadena de radio, na Cadena Ser, eh, dicía isto do seu dun referente político que parece que ten el. Te oigo hablar moito de Zapatero, tienes con él unha complicidade moi especial, tienes unha amistad, lo usas de referente, le consultas. Non querría dicir nada. ...que digamos que pudiera utilizarse como para hacer daño a su partido... A... ...le tengo mucha admiración... ...creo que es el mejor presidente que ha tenido nuestra democracia... ...creo que es alguien muy generoso... ...muy sensato... ...y que y desde aquella primera noche en la, que, en la que nos conocimos... ...me cayó muy bien... ...creo que fue mutuo... ...y me gusta... ...y cuando tengo dudas de temas importantes... ...procuro mandarle un mensaje y preguntarle... ...oye no te molesta que te llame... ...que te querría preguntar y, y siempre y siempre me ha atendido y se lo agradezco mucho me parece un tipo muy solvente muy humilde y del que yo he aprendido muchísimo a mi juicio el mejor presidente que ha tenido este país bueno Pablo Iglesias cándote en dudas chama a Zapatero no sé si también lo chama a usted cándote en dudas uh, no yo no sé si eh, que oye muy bien porque no llegué con un río de un pe no <laughs> pero eh, bueno no es una campaña no tengo que votar tantas flores a Zapatero no Agora sí, o gracío, que é certo é que eu diría, mira, Zapatero era, ou é, e como presidente, por que serlo, republicano e federalista, da tradición republicana e federalista do PSOE, mentre que Felipe González nin era republicano, uh -huh. convertiuse a monarquía no ano 74, que é o do cabalo, como Saulo de Tarso, e eh, nem federalista, un jacobino absoluto total. Bueno, pois xa son dúas virtudes. Xa, logo, o por outra banda, modificou a Constitución. Pero claro, Famoso non estou facendo unha defensa de Zapatero, estou facendo un loxa do que dixo, e xa dixen que eu non, non diría o que dixo. Evidentemente, Zapatero, o, o, o máis grave de Zapatero foi o seguinte, en maio, coido que foi en maio, non? No 2010, non? Zapatero, eh, cando... Eh, Haré lo que tenga que ten hacer, lo que, que, ten, que, ten, que ten, sea un, que un sea. momento, pero sabedes a intrahistoria. Ah, porque eu teño, non teño a KGB, nin unha CIA, pero teño certos Fontes. servicios de información. Eh. ese día, a ministra de... Sí, Elena Salgado. Elena Salgado, Lela Salgado. estaba na City. No, no, estaba na City. Chama. Dice, esto que hai que facer esto, Zapatero di. Eso vai contra os posturados básicos do meu programa de goberno, non pode ser. Entón, inmediatamente chama ao ministro ese que era de, de, de confianza dele, como se apelidaba, bueno, Rubalcaba levaba, levara o de paseo, non deu con él. E inmediatamente se lle presenta esto, el mafo, Miguel Ángel Fernández ese individuo que debía estar encarcelado, por traición, por utilizar o posto de gobernador do Banco de España para facer o que quería a banca sí. privada en vez do que facía o goberno, e eh, coido que botín e dicen que non hai máis. Entón capitulou. Nese momento Zapatero, o que tiña que facer, bueno, vamos a ver, disolvo Convocar as cortes, convoca elecciós. Eh, se si me apoyan, fago lle frente a estas cousas. E se non que o fagan outros, e teria salvado ao PSOE socialista. en gran medida. A ver, xo se A ver, a segunda cuestión é, é, é ben, a raíz de é a, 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 a resposta, fa, fai má preguntar con máis interés, non? É a siguiente. A ver, é, esta democracia parlamentario borbónica para non discutir... Eh, eu, cando sou malo, digo bubónica. Bueno, pois, no, parla, regime, eu, eu non bubónica. xa basta tanto, <laughs> en entón, voume quedar coa primeira parte. Esta, esta democracia no, no, parlamentaria bubónica no goberna con partidos. E, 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 e ti decías que o que ven non son propiamente partidos, senón maiorías sociales. Ese cambio require unha crisis institucional intermedia, é decir, unha ruptura co sistema e ou non ou podese facer por un proceso evolutivo, porque a veces cando oimos falar a Pablo Iglesias dá a sensación de que o cambio ven simplemente porque dentro do mismo sistema se marchen uns e veñan outros. Eu digo, según a tu, o teu discurso pareceme que non, pareceme que hai aí tal. E no suposto de que fora necesario unha ruptura sistémica intermedia, que coste tería no momento actual tendo en conta que estamos na Unión Europea, na crisis económica, nos problemas internacionales, militares, eh, terroristas, etc., Esta sería a segunda pregunta. A terceira, pois te breve. Eh, a ver se si sintetizo, porque xa sabedes moi ben todos e todas que me resulta moi difícil, pero... Bueno, en primer lugar, non gobernan partidos, senón formacións políticas. a formación política é un, un concepto que é máis amplio que o partido. Hai formacións políticas, non son partidos, por exemplo, na frente. O Venegano non é un partido, non o foi, dende o seu nascimento. É unha formación política e o Benegago non na xente. Bueno, aparte de iso, eh, fago esta puntualización porque temos que desintoxicarnos do que nos meten todos os días de darlle o contido semántico dun término aquel que interesa darlle o resto de esquecelos. Entón, ¿Eh? formación política ten que ser partidos Non, mire usted, non. Bueno, e acabo de facelo en relación precisamente coa a maioria social. Eu, hai formacións políticas que sí si que enlazan, polo menos de momento, conseguiron enlazar e ter credibilidade dese espectro diverso da maioría social, e outras que non, que o perderon. Bueno, pois é esa cuestión. Segundo lugar, eu levo tempo insistindo en que tal como está o réxime político actual, que está en proceso de descomposición, non vale, non abonda con un cambio de inquilinos. Está claro, a contestación é rotunda. O que pasa é eh, que, eu digo incluso a veces, cando xa estou así moi de, de humor negro, digo, está morto, pero pásalle como aquel cadáver dun dos contos de terror do século XIX que decía que se movía, eh, eh, movía porque os vermes que proliferaban, que inzaban dentro dele, movían, non daban presencia, se movía, pero é un morto. Ese o réxime. Por lo tanto, a solución require un cambio de réxime político a solución, estamos nunha etapa, nunha situación análoga á da, do tardo franquismo. Non temos unha ditadura franquisma, pero temos este regime. Polo tanto, e ademais un regime oligárquico. A Constitución actual é unha Constitución oligárquica. Unha Constitución que foi vaciada polo forro, sobre todo no último mandato do PP. A maior parte das leis obtidas por maioria absoluta, é dicir, por partido único, o PP reinventou o partido único. Non fixo como os nazis, ...de prohibirlos... ...simplemente onde ten maior absoluta... ...os demais non existimos... ...e eu teño experiencia no Parlamento de Galicia con Núñez... ...bueno, pois entón... ...esa Constitución foi valeirada... ...o título preliminar, o título primeiro... ...e incluso o título octavo... ...tanto na autonomía municipal como nas outras... ...e polo tanto, eso é algo que dá lugar... ...a que é necesario unha remuda... ...pero... ...se si queremos ir por pasos... ...porque non estamos nunha conxuntura revolucionaria clásica... Novimos a saltar o palacio de inverno, non existe o Partido Bolchevique, non hai un Lenin, por desgracia. Eh, ti non estás de acordo, pero digo, por desgracia, o Lenin, eh, non o Stalin. Eh, bueno, pois entón, o primeiro paso é se si conseguimos un cambio de inquilinos, que poñamos unhas bases que remedien os problemas urxentes, as urxencias sociais e aquelas co... e empezar a poñerlle a a a, a poñerlle a o freo as políticas brutales desa troika del señor Xaule que dixo taxativamente que cando foran as eleccións greas porque un pueblo vote de maneira distinta como lo hacía non vamos a cambiar nosas políticas o que facían os yanquis en Latinoamérica o que fixeron en Honduras, da que nunca se fala eh, e que, polo tanto, como votaron mal, meter un golpe de Estado eh, a, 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 a cáceros 100 abogados asesinados, etc. etc. Bueno, pois, isto, facer aquelas cousas que son... Irres, pero ter o norte de que hai que ir acumulando forzas, como se di. Hai que, hai que, hai que os cidadãs, mirade, imos intentar facer isto, o máis urgente que son estas cousas, sí que nos comprometen a facelas. O resto non sabemos, pero hai que ir... Eh? presionando para que cambiemos de ciclo, porque estamos, e acabo, Estamos nun período de transición sistémica, de transición ciclo histórico, a nivel mundial, do world economic system, a nivel da Unión Europea, calza algo, a nivel do rexime político español, hai que tener eso en conta. Entón, nunha etapa de transición, nunha fase de transición non te podes contentar con cambios de inquilinos, pero son indispensables para os primeiros pasos. Adina Ainda me quedaba unha, que era, era brevísima. <laughs> bueno, aí, antes quería facer un matiz que me, non me resisto a facelo. Uh, Felipe González se caeu do cabalo non é como a San Pablo, porque San Pablo tiraron o do cabalo, que é unha cuestión totalmente ah, distinta. Entron, vale. Tiña finalidade, tiña finalidade. Como, no, a, a, caída de San Pablo tiña finalidade. No? A outra, se, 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 o se é tirado, non? Se é unha caída, é un tema de non saber cabalgar. Eh, a cuestión terceira é, eh, a ver, se cando nun momento determinado se producen cambios, cambios sistémicos, se se producen cambios de modelos tamén incluso das forzas políticas ou das eh como lle xe chamache estidas, eh, bueno, creo que era equivalente, as formacións políticas. políticas. Eh, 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 os os liderados teñen unha especial importancia porque precisamente se desaxustan un pouco os a, as as estruturas e fa, falta liderados que leven. A pregunta é, veremos a Beiras intentando liderar a Galicia pós pp Eu nunca liderei a Galicia. Non, iso xa sei, pero agora... <laughs> agora ven a pregunta se... Si, ni siquiera digo liderando, senón intentando liderar. Pero que entendes que liderar Galicia significa ser presidente da xunta? E a non, ver, no lideras Galicia. bueno, para... Para, para empezar. Para, para para ir rápido, ¿no? no eh, para non coller máis tempo, sí, claro. Si si. estou dicindo, acabo de dicirche, voute contestar de todas maneiras, eh. Sí. Pero se si acabo de decir eh que o que importante ter en conta que hai unha vaga de fondo, un mar de fora. O que hai por abaixo, que é o que está movendo todo, ¿no? É algo por arriba, hai ventos puxados, más ou menos, hai techas as cosciñas. Bueno, isto eu sempre estive en aí. É disablo. Uh -huh. Na época en que eu era o único para todo do bloque, é que nos tomábamos os cafés ali na terraza do Fonseca, frente ao salón Artesonado, eh? e falábamos moito. E ti a veces decíame, eu que non entendo como é capaz de tomar decisións coa escasez de, de banco de datos que tens, porque tiña catro, e decía, si, sí, precisamente o teu problema é que estás afeito a fazer política como a base de datos de estar no poder. E se non o vas ter, despois vas ter problemas. Bueno, pois eu sempre... <laughs> na tempo, eu sempre me acordo... Da, da poesía de Manrique, de las coplas sí. en o su padre, que cando lle fai aquel eloxio, decía, que amigo de sus amigos, que enemigo de enemigos. Non seramos amigos de amigos e enemigos de enemigos. Éramos realmente... Facíamos os dos pasteles Con gran elegancia os dos. O que quero decir é que esto... Precisamente por eso, amigo, que sempre me importou estar eh, moito máis en no medio da xente. É dicir, estaba no Parlamento o tempo mm. indispensable para estar, pero me teve 80.000 km no meu coche por Galicia adiante, etc. Estaba eh, en Sidegasa, estaba en San Cibrán por los Cris, sí. estaba nos peiraos que había. E bueno, a partir de agora, que a pregunta... E entón, eso foi o que construiu a imaxe especular do Veras Líder. Nunca tiven poder. Entón, como se pode decir que Beiras é un referente, que non sei que, poder si nunca fun nunca presidente, poder nunca institucional, nunca institucional, pero o poder tamén é social, nunca fun máis que diputado. A ver, o poder tamén é social. Ah, ah, entón é tu distinto. Tu veches poder social. E entón, ah, vou contestar a túa a tua pregunta. Mira, esto... Eu dixen, o ano pasado, no Branco, cando se estaba falando das, das eleccións ás cortes, que sí. iban a ser en decembro, e xa se empezaba a falar tamén, e ademais despois as autonómicas, eu decía, non vai haber autonómicas. <coughs> Pero como? Bueno, pois pues moi simple. O que non podes ti é crear unha situación esquizoide na percepción dos cidadáns. Si te estás dicindo cidadáns, como estaban decidindo, que hai que ir por unha ruptura co réxime. E ao mesmo tempo estás dicindo, e falar das autonómicas, estás dicindo, bueno, estes van por unha rotura, pero non a vai a ver. Xa non creen porque están falando das autonómicas. Se hai unha rotura do régime, habrá eleccións constituintes, o que queiras, pero non autonómicas. O que quero dicir que neste momento a autonomía está validada completamente de cortina. O Estatuto de Galicia está derrogado. O último goberno do PP, os dous últimos, especialmente o último, no, a parte das fechorías que fixo no plano social, etcétera, etcétera, o que fixo foi cargarse o Estatuto de Galicia. É un crimen político dunha mergadura enorme porque costou siglo e medio que este povo lograse ter polo menos un Estatuto de Autonomía. E ti estiveche neso. E nos primeiros gobernos, polo menos o que se facía era darlle valor ao Estatuto e intentar facer, dende a normalización lingüística, a unha serie de cousas, de ir construindo as institucións. Estes carganos eso. Por lo tanto, que en vaya presidir un goberno ten que ter unha maioría, ainda que se plural, parlamentaria, suficiente, ampla, forte e cohesionada, ten que ter unha equipa que funcione como, como unha equipa de verdad, e ten que ter unhas enerxías que non teño. E non se dan esas condicións. Eh? Non se dan esas condicións. A ti que pensas? Non, eu estou preguntando. É que eu non o podo saber son os demais. É dicir cando se valora o beiras que non fai o propio Beiras, o fan os demais. Non, pero, pero cando se Beiras ten que tomar unha decisión, eh, ah, de... bona, a miña decisión, se si teño que tomala, sí? tomarei no momento oportuno, pero non vou Pero adiantar. non a ten tomada xa. Que va. As decisións prematuras, díxenlle unha vez a Pablo Iglesias, a vosa decisión na Asamblea Constituinte deixa de decir, eh, no outono do 2014, que para as eleccións do 2015, que faltaba un ano, o ano e pico que a presentarlos como Podemos foi unha decisión precipitada e prematura. Logo tiveron que cambiar moitas cosas, de acordo? Non hai que tomar decisións prematuras, porque non é o que está en xogo. O importante agora é saber, en Marea, que se consolide como auténtica alternativa para Galicia. Xa, o sea, pero que estamos falando de 4 meses, estamos si, falando. Catro meses son moi longos, son moi cortos, según como se traballe e según como vayan os tempos. Os tempos, o tempo é unha invención humana, na natureza existe o cambio, a mutación. A Adina. Non existe o tempo. Non, vouche contestar. N ben. Non estamos conseguindo moito neste punto concreto. Non, porque non, a min, eh, como dices, ois, bótate por ese barranco, non o consigues. Ah, o co compara, eh, máis ou menos, se Claro, claro, claro. O ti que te crees. A ver, salta, que tal? Hai agua e non sei, pero hai uns cons que dá gusto, mas vas voar de maravilla. Non, eh, é necesario que a, os cidadáns galegos, a partir do 26 de xuño vexan que en Marea eh, se amplía, eh, se amplía, se democratiza, se diversifica, que entran máis contingentes de todo o que é a maioria social galega, e que, ademais, que elles vai decir aos cidadáns, antes de decirles a quen se lles pide que voten, que se lles pide que voten. Os puntos básicos, ese é o básico. Porque senón, é outra vez vender eh, peines na feira de Monterroso, que xa non se venden, afortunadamente vendesen moi bosqueixos, e tal, el ardo, pero non peines, ou vender crecepelo en el Far West, como algúnas películas que víamos. Eh? Non son vendedores de crecepelo no Far West. Adina. Bueno, yo tengo también una pregunta compuesta, pero creo que están relacionadas las dos partes. ¿no? Eh, eh, estabas diciendo, José Manuel, y yo estoy de acuerdo con el diagnóstico, ¿no? de que el sistema realmente necesita un cambio. Yo ahora no me refiero solo a nivel español. Yo creo que hay muchos problemas con el capitalismo tal y como está estructurado en este momento y cómo, se está, implementando, cómo está implementado ¿no? a nivel europeo y a nivel global. Eh, pero en, en, estamos hablando mucho de cómo hay que hacer frente a la Unión Europea. ¿El ¿no? poder de la Unión Europea? Sí, sí, yo estoy de acuerdo que el poder de la Unión Europea la tiene, muchos problemas, ¿no? tiene muchos problemas y muchas veces tiene el mismo problema que tú analizabas a nivel español. No representa probablemente esa mayoría social. No, porque no fue elegido. Aunque también es discutible, porque esta mayoría social europea, ¿no? que, que requiere ese cambio, yo creo que puede unirse alrededor de un proyecto económico. Eh, pero muy difícilmente se une, a, como hemos visto y como estamos viendo con el tema de Gran Bretaña, alrededor de un proyecto ideológico, ¿no? a, a, través, a alrededor de un proyecto que, que tenga que ver con una solidaridad europea que entendamos como tal, con unos Creo objetivos que están políticos. Que esos compañeros, bueno, pero en de de los entonces la cuestión es, ¿cómo se, cuál es he, he cuáles, son, son los años? siguientes pasos dado, dado eh, que digamos que Podemos o, o, o una, una mayoría social de izquierda llega al poder. ¿No? y llega al poder en españa llega a gobernar en españa eh, qué hacen después para conseguir realmente que haya un cambio a ese nivel en la unión europea porque, las alianzas es verdad, con, las alianzas porque que no es, se practicaron hasta porque ahora. es verdad que españa es un país es una economía fuerte dentro de la unión europea es sí. un país que se puede oponer de muchas maneras que puede negociar creo de muchas más maneras que la que lo hizo hasta ahora ¿no? pero, pero ¿Cómo, ¿Cómo hacen y cómo hacen para basarse en una mayoría social que está dividida? Porque estamos viendo que Gran Bretaña se quiere salir y fundamentalmente por un tema racista, uh -huh. así tan sí, claro. Sí. Eh, eh, y hay muchas otras, muchas otras eh, el, el Holanda mismo también tiene los no mismos problemas así, en eh. este momento. La no, es no, izquierda sí, sí, británica piensa pero... que es peor una Gran Bretaña gobernada por Cameron todo, sí. todo quiere hacer sí. que una Unión Europea donde hay ainda ciertas barreras que no se pueden decir. Sí. Bueno. sí, pero, pero la, la población, la que sí. va a votar tiene mucha de ella, la que quiere salirse del las Reino Unido, sí. es más complejo que eso, sí, sí. Eh, pero hay, hay, mucha, hay mucha, no xenofobia, pero ta, a lo mejor falta de solidaridad, la idea de que Gran Bretaña sola podía ir mucho mejor y que, que todos estos europeos que vienen aquí son complicados. Y segunda parte de esa pregunta, eh, que está relacionada, es si hablamos de ANOVA y la, la, el, las Influencias, ¿no? y la, la unión con Podemos, o las, las alianzas con Podemos, ¿qué tipo de voz tendrán en, en este proyecto de cambio los intereses nacionales? ¿no? Que estamos hablando en las minorías nacionales, de cómo, eh, decías, como eh, fuerzas estatales a veces tienen dificultades en entender, sí. eh, y ahora no me refiero a la parte eh, ideológica o identitaria, ¿no? sino a la agenda económica que también que cada región tiene, ¿no? y que cada eh, región tiene que pelear y tiene derecho a pelear. En qué medida esa, esos esos intereses tendrán voz en una confluencia así. Sí. Eh y cuáles serán primor, primordiales, cuáles son primordiales en estos 4 años que oh, siguen. Me pides demasiado porque uh, eso en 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 tres sesións de aulas una una facultade igual son capaces de mullalo, pero ahora en 5 minutos es muy difícil. De todos xeitos, sí. primero, a nova non está en Gran Bretaña. Uh -huh. Bueno. <laughs> Quede claro, porque a mellor. En eso estamos de resulta acuerdo. Resulta que eh, eh, nós non estamos en Gran Bretaña. Sí. Mm? Pero estamos en Europa todos. En Gran en certos aspectos, afortunadamente, en outros aspectos infortunadamente, ¿Mm? porque por exemplo, en Gran Bretaña, cando Escocia quiso fazer un referéndum, non dixeron que non. E aquí aos catalanes dicen que son separatistas e non sei que máis tener, Bien. Segundo lugar, isto mm, eh non hai minorías nacionales en Europa o que hai é que a realidade europea a realidad que se foi configurando sociotoricamente socioculturalmente é unha realidade de povos con culturas nos seus casos con idiomas que constituíen nacións con independencia de que teñan ou non logrado estado propio sí. ou que teñan integrado unha... De acordo. Sí. O modelo de estado nacional nacido da revolución francesa é unha cosa moi curiosa. Ti observas o mapa político, polo menos en Europa, porque fora xa é distinto, e máis reciente dos estados eh, despois do proceso aparentemente de descolonización sí. en África, é distinto. O, o mapa político de, de Europa é... O, o, o modelo de Estado Nacional casi non ten exemplos máis que Portugal Grecia e non completo etc. ou son Estados plurinacionales ainda que neguen as nacións ou incluso son Estados uninacionais pero incompletos porque socio históricamente, e eh, cuidado que non me vayan a acusar agora de ser eh, favorable a, a, a tesis do Lebensraum, un espacio vital alemán, bueno, creo que están aplicando, eh? O que están aplicando na Unión Europea o mesmo nunca aplicaban aos nazis no espacio vital ¿ves? Eh? pero eh, históricamente, por exemplo, a Pomerania era, era alemana e non está en Alemania bueno, entón, o que vou é que Pensar en Europa hai que pensarlo a partir de aí. Por eso, os ideales alternativos aos, ao que hoxe é o pensamento único do establishment dos poderes da Unión Europea, e que en realidad é o do ideario dos primeiros europeístas, os auténticos, dos anos 40, etc., bueno, era a Europa dos povos, das culturas, dos idiomas, a Europa dos cidadãos e a Europa social. Entón, ese é o norte que ten que, que, ten que orientar. Primeramente, ento, primero, hai que tecer esas alianzas. Se si no Estado español é un goberno que estén disposto a plantear de cara, ten Portugal. Unha das razóns polas que se impediu donde a Unión Europea que houvese un goberno a base dunha colisión eh, Podemos, Confluencia, ou e tal, e, e PSOE, foi porque en Grecia non puderon evitar que a esquerda, que era a alternativa, a nova esquerda, e Siriza, gañase as eleccións e formase goberno. Entón, o que, que cargarse o goberno eh? e cargan o seu goberno, claudicou o goberno, non claudicou o povo grego que en pleno estado de sitio votou 60 tantos contra o memorando. tivo coraxe que non tivo cifras. De acordo? Aquí, aquí, eh, esa esquerda tivo un gran expansión, pero non gañou as eleccións. De acordo? E entón o que había que facer era impedir que esa esquerda fulgurase un goberno de esquerdas co PSOE. E aí se utilizou como chivo expiatorio ao PSOE, mellor dito, a Pedro Sánchez mm. y es esta e esta é a cuestión e. Entonces, e. A, a, as alianzas son necesarias e empezar a tecer alianzas e ademais tomar unhas cuantas medidas que se poden tomar acordando con outros estados onde se pode haber gobernos que asumen e Barufakis acaba de publicar e mira que moderado eh, en sin permiso precisamente un breve artículo, dicindo ya podemos precisamente faltavos que digades a xente unhas cuantas medidas e vai na liña, bueno, do que podemos, para evitar enrollarme, ao famoso eh, Modesta Proposición, sí. un documento de Modesta Proposición de tres anos, eh, feita por él, por James Galbraith e por Stuart Holland. Sí. E, ao que se repire, a utilización do Banco Europeo de Investimentos, conxugado con Banco Central Europeo, para facer unha política de experimentos de tipo que inician unha reactivación. Eso podes plantear. xa, mañan, o día seguinte de chegar a Moncloa. Carlos Emerich. Ramón, eu coincido con moitas cousas que se dixeron e creo que, dicía antes Beiras, non? que a xente, o povo, ten un instinto e de decatase a pesar bueno, desta campaña tan extraña e destas cousas que está dicindo Pedro Sánchez de que eh, bueno, as confluencias Podemos impediron que houbese un goberno do PSOE non se deixen ganar e por iso agora se queren que hase un goberno de esquerdas parece que van deixar eh, de votar PSOE e votar outras alternativas. O asunto, O asunto para min é que efectivamente ese eventual futuro goberno, esperemos que o haxa, non alternativo o Partido Popular, porque concordo tamén co que se dixo e o dixo tamén eh Xosé Luis Barreiro de que só hai dúas opcións, non eh sacrifique en aras de chegar a un acordo co PSOE ou en aras de unha certa benpensancia ou en aras de eh do que seña, eh non sacrifique esa plurinacionalidade da que presume non impida que o dereito a decidir máis hora de ser unha proclama realmente se pode exercer, porque eu creo que a democracia é indivisible. E, ademais, se houvese ese goberno, e se ese goberno adoptase as medidas que hai que adoptar, pensase, se pode ser tamén outro dos problemas, que para un programa, digamos, de forte de transformación, sobranme todos os poderes intermedios que poda haber. Poño un exemplo. O primeiro programa económico de Podemos, este que fixeran, bueno, Vicenç Navarro e Juan Torres López, bueno, un lee ese programa e parece que o poder no Estado español só ten unha instancia que é unha instancia situada en Madrid e que é central. Por tanto, pode ser... Que sí, ti tiveches un intercambio sí, claro. de pareceres aquí eh, con Juan Carlos Monedas. Pode e, pues, ser que iso se... Asia quen pense, que para que as cousas cambien sobra non? este tipo de disquisición sobre Galiza ou sobre eses poderes intermedios que podan, que podan existir. Entón, de que maneira eh, E eh concordo co que ti diseches, que efectivamente isto non é só Podemos, Podemos España é unha parte, aquí hai confluencias, etc. Pero como iso se articula para que non seña a verdade aquilo, non? Non seña certo máis unha vez, temos Eh, o que dixo Castelao, pero tamén aquí lo que decía Josepla, que o máis parecido un español de esquerdas é un español de dereitas, é dicir, se esta vez realmente vai haber alguna diferenza ou se finalmente a cabra vai tirar o monte outra sí, vez. Si, de acordo, vamos a ver, por, por querer contestar, mm, eh, primeiro ao que ti decías, eu coido que a xente ten que terme claro, os cidadáns, que de, durante toda esta especie de esperpento que padecimos desde o de mes de Xaneiro hasta que finalmente o impas, o calexón de Salsipó de non-investidura, houve dúas mensaxes absolutamente sesgadas, pero perfectamente intencionadas que se estuveron lanzando como estupefaciente a ciudadanía, especialmente a ciudadanía de Esquerda. Un é, se si non hai investidura, a culpa é de Podemos, Podemos, Mareas, etcétera. O sea, non é a culpa de quen fai un enxendro, de un, decir, un goberno de cambio de progreso con un partido que, evidentemente, eu chamo lle con perdón, primo de Rivera. Eh... Claro, cando se ve que eso que eso non funciona, o país saco editorial que saca. Casi bueno, un coñecemento reconhecemento de... Sí, pero non nos, non nos liemos. Por lo tanto, primeiro, o culpable podemos. E ademais siguen o dicindo agora. Eso non lo creo ninguén. Ninguén das bases electorales de... E tampouco creo a parte das bases do PSOE. Né? Eh? Bien. Por exemplo, o 30% do 50% que votou en contra do acordo con, con Ciudadanos. E o 50% que non votou, en boa medida, porque non estaría de acordo e non quería eh, eh, sí. esmedere o asunto. Segunda mensaxe, se si hai eleccións outra vez, non vai mudar nada, xa estamos vendo. Claro, non contaban coa capacidade de acordos internos no espacio ese tan plural e concretamente Unidos Podemos. Por lo tanto, Falacia, falso e están a mudar as cousas. Ben, segundo lugar, eh, hai un problema cos nacionalismos aquí. Uh, vamos a ver, isto, oh, a, a nivel do Estado español, nas institucións do Estado, e os cadros políticos que forman parte dos partidos mm, de ámbito estatal e, sobre todo, mm, uh, con núcleo central, mm, bueno, pois eh, non se dan de conta de que no Estado español en política hai que ter funcionar con dous sistemas de coordenadas. Un, o sistema de coordenadas de todas partes, esquerda-dereita, e outro sistema de coordenadas, esto centro-periferia, ou esto España-centralismo, ou unitarismo, e realidades nacionais. Se o superpós, entón resulta que as cousas son máis complicadas. Son incapaces deso. Eh? E cando, entón, teñen que a forza ter en contra nacionalismos, sabes como os miden? Polo músculo, e non polas neuronas e iso é moi grave claro, pero porque pode haber un nacionalismo que, con que, moito que gra... músculo claro, e de claro. e pode haber un nacionalismo pero... con moito cerebro e con poucos músculos porque se xa un país exangüe como pasa con Galicia o nacionalismo que na historia do Estado Español de todo o século XX foi máis inativo, máis propositivo máis creativo sempre facendo propostas en positivo dende a sabora nacionalista de Lugo en 1908 en diante foi o nacionalismo galego e castelao é referido por todos a xente, non son sinón das esquerdas serias, da xente que que como por exemplo, eu estoume lembrando agora de moi moi chorado por sí. min Paco Fernández Boy, eh? O gran O gran filósofo catalán, mm. eh, nacido en Tierra de Campos, integrado en Cataluña e que escribiu un libro sobre federalismo, etcétera, etcétera, fenomenal. Claro, pero a pregunta ah. que está facendo Carlos é que garantías hai de que As garantías de, entón, por eso claro, digo do músculo, e de que, o que hai incapacidade para eh, comprender esa realidade complexa, en eh... primeiro lugar, en Marea ten a súa propia proposta de programa e aí hai puntos mínimos. En segundo lugar, eh? En segundo lugar, isto eh, dentro do do conxunto do, do espacio parlamentario plural, etc., con grupo parlamentario propio, ou mesmo sin el, pero dentro do espacio, sí, en plan confederal, hai a capacidade. E en terceiro lugar, e último, se si non aceptan, se si non cumplen, saco un fungueiro fendo a crema. Literalmente. Saco un fungueiro e fendo xa crema. Metafóricamente, significa que eu, dende logo, ¿m? se si ainda teño unha certa audiencia neste país e credibilidade, sería o primeiro que denunciarei que se está violando eso. E ollo. Ollo. Pero confío en que non faga falta. Bueno, imos continuar, porque estamos falando, eh, estamos en campaña electoral, unha campaña particular, e eh, queria compartir con todos tamén con o señor Beiras eh, a visita que os fixo Pedro Sánchez aquí a Galicia. Unha visita particular de un mitin en Vigo, eh, sabemos que a provincia de Pontevedra é a máis disputada porque hai a posibilidad de indicar as enquisas de que eh, o PSDG perda un deputado que pase a, a en marea, pero antes dese de mitin de Vigo eh fixo unha serie de actos, bueno, que tiveron algún que outro problema. Estivo seguindo eh, o candidato do Partido Socialista Obrero Español, Sauco Fernández. Cita. Eh, ve comprometido a Sánchez ou comprendendo este momento político particular? Que opinión tende Pedro Sánchez? A opinión que eu teña de Pedro Sánchez é irrelevante. O que é importante é comprender a posición na que está Pedro Sánchez e entón o rol que, que lle cae en riba que ten que despechar a incógnita de si, de si fai o que ten que facer para ter credibilidade e, e contribuir a, a que este situación política saia do, do impas, ou se si vai ao final pois a deixarse manter no secuestro por parte dos que xa falamos antes máis veces, e non me repetir e co cual, polo tanto, contribuir primeiro ao seu suicidio político, é preferible que te maten que non que te suicides, non? Aquelo de vale máis morir de pie que vivir arrodillado, e lo digo en castellano porque é latinoamericana a expresión e origen, eh, e eh, esa é a cuestión, pero a miña... A mí non me gusta, non me gusta facer retratos robot da, das persoas. Non? Eu, a mí o que me preocupa é que efectivamente, dado que o que parece que, que vai ocurrir, e dende logo é o que estamos intentando, é que sexa a, a esquerda representada por nós, Marea, Podemos, etc., pois, a poder ser incluso unha forza política equiparada electoralmente co PP, porque pode haber sorpresas. O PP non debía, en condicións normais, un partido que algún suiz no seu auto pois, dixo que máis ou menos que o que estaba a facer, que era propio de, como era, de unha organización, sí, organización criminal, absolutamente corrupto, en términos de, de normais. Devería ter como máximo un 6 ou un 10% de intención de voto. Bueno, por lo tanto, lograr o máximo posible e, e lograr que efectivamente dentro do PSOE prospere a sensatez. o iso, e por tanto, a opinión que eu coido que maioritaria no espacio PSOE, ainda que non, a ver, non brevemente, a ver, por favor, porque eh, estamos case fora de sobre tempo, este o sea. tema Eh quero facer invocando o titular de hoxe da voz de Galicia de sí, primeira páxina. Sí. Eh, é unha entrevista longa sí. con Pedro Sánchez, non parece que por tanto non tivera tempo para explicarse. Si, sí, non cousa nin outra, es, dicindo. Eh, sí, esa no, o que o que ve, porque a ver, eh, analizando a situación anterior que había dúas posibilidades para unhas novas eleccións ou que cambiara o voto a xente ou que cambiara a estrategia ou a posición dos partidos o voto parece que non vai cambiar casi nada e a estrategia acaba de dicir el que tampouco Entonces eu teño moitas dúbidas de que unha vez que fixo a declaración de hoxe que é en ningún caso farei presidente nin a, nin a, nin a Mariano razón, Rajoy ni a nin a, nin a Pablo Iglesias que este dicindo que pode haber ninguna salida, dicir, o que está facendo é un auténtico bloqueo da situación anterior no mismo punto en que quedou. Pues, e iso me parece que xa é unha, un pronunciamento difícil de dar marcha atrás, porque, claro, é un compromiso moi grande feito nunha... A ver, decía, un, decía, un, decía un, un, un político galego que era fraga, que antes se preguntaba se se podía decir si sí, onde antes se dixera non ou ao revés, se decía sí, pero hai que dar unha volta algo grande, verdad, non? Non se pode, non se o sea, pode... Si pode... haber bloqueo outra vez ou unhas novas no, eleccións? No, tal, bueno, como, si, si él, si, porque ele é o único que pode sí. desbloquearlo facendo ese goberno de izquierdas mm. ou permitindo o goberno de derechas. Ver, pero que, que ni unha cosa ni outra. Quería un pouco claro. de Galicia, non sei se si quere apuntar algo, o que está reflexionando Xosé Luís, ou adiantamos hacia Galicia cinco minutos. Sí, vamos a Galicia, pero só digo unha cousa. A miña... A miña... Mira, eu nunca fui un pesimista. Fui moi crítico coa realidade. Eso do pesimismo da razón e o optimismo da vontade de Gramsci que tantas veces se repite, non? Pero realmente eh, eu coido que neste momento se si se volve a dar un escenario de, de bloqueo, eh, ¿no? uh, pasar moi mal todos, e imos voltar a que sexa a cidadanía organizada que teña que librar o combate, defenderse, tomar decisións e avanzar. E podemos eh, acabar nunha situación socialmente explosiva, porque, dende logo, ni siquiera coa lei mordaza se vai parar eso. Eso, eh, eso que se está xogando. Se si os grandes dirigentes, os grandes que teñan máis en non son conscientes das cousas, son uns insensatos, e entón non sei que pior. Bueno, un apunte, nada máis, chego, non, un apunte nada máis do que pode acontecer no mes de outubro ou novembro cando se celebren esas eleccións galegas e permítame que fagamos unha lembranza no 1997 o seu Bloque Nacionalista Galego adianta no veo, non, o PSDG, non, o, PSDG que... o PSDG fraga, gobernou sí. o Bloque queda por diante do PSDG e finalmente fraga goberna mm. Ano 2016, eh, en Marea, pode adiantar o PSDG porque o resultado non vai ser que goberne Feijó Porque, quen Feijó... asegura que, por exemplo, Feijó estaría encantado con que vostede fora o candidato á presencia da xunta. Ah, sí, porque pensa que o asusto os nenos. Como decía Rajoy, unha vez dixo, eh, non era tan importante, que se coman os nenos crudos. É unha imbecilidade que diga eso. o problema conmigo de, de Núñez é que, como digo o que penso, e ele sempre oculta o que pense, se si acaso pensa, pois pues entón non o pode soportar. Eh, pero, en realidad, a xente non lle cree nada deso. A xente que lle cree é a xente que ten o voto secuestrado, porque hai voto secuestrado. ¿Eh? E eu estou convencido de que, se si somos inteligentes, ¿eh? os, que estamos, os que temos claro que o inimigo principal, en términos políticos, non bélicos, é este PP, ¿eh? e en Galicia, pois, o que representa Núñez e a súa camarilla, bueno, se si somos inteligentes, Se si somos capaces de pensar nun, nun proxecto común inmediato que hai que desplazar esta xente de aí, uh -huh. hai que sanear a política, hai que atender determinadas prioridades sin, sin intentarmos chegar á lúa, ni ao paraíso, ni ao cielo, non. En terra. Eh? Entón, eh, eh, vai ter unha derrota considerable. Vai padecer unha derrota considerable. Non é iso non é iso que ten agora. Vai padecer unha derrota considerable. Máxime, se ademais muda o ciclo político no estado. No, no estado. Porque entón, evidentemente, o voto fidelizado por esas razóns, do clientelismo, etc., etc., empresa a pensarse moi ben o que fai. Bueno, imos ver enseguida a percepción de Lois Balado de eso que se chama nova política, pero antes, eh, lembraba esas eleccións de Existe 1900... Existe nova política. Imos ver enseguida. Eh, en, decía, eleccións de 1997, por certo, o candidato do PSDG era Abel Caballero. Sí, que non quixe estase... saber nada das nosas propostas sí. de coalición, sí. que e costou Bueno, pero que estáse convertindo no gran azote da as mareas, con esas declaracións... Eh... Non, azota nada, queda en ridículo. Que, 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 está, que papel cree que está xogando Abel Caballero, que, por certo, eh, acadou unha maioría absoluta? Non sei se o sabe mesmo, pero se si o sabe el mesmo, xa está. E eu, a mí, o papel que ele xogue, se xa o sabe, pois pues corresponde xa. Eu non vou, non, non ten ningún sentido que eu empece a decir que... Cale o papel que está xogando Abel Caballero. Pero sorpréndete esas declaracións tan contundentes contra as mareas, por exemplo? Non, porque oñe o Caballero que estudou primeiro de Económicas en 1968, xusto, uh, non, segundo de Económicas, a primeiro curso en que eu impartí en Estudio Económica. E era un alumno moi brillante, xa non era un neno, porque fixera antes náutica, sí. eh, e de feito foi unha... Un... Logo foi, eh, foi a Inglaterra, sí. a Essex e a Cambridge, fixo a cátedra de teoría económica, etcétera, etcétera. O que pasa é que, non sei, podes ter un gran talento para a teoría económica, podes ter unha gran capacidade como docente, e, en cambio, pois, non sei, pois, entender a política de unha maneira, non sei, así como a entender. Bueno, teño que preguntar por Yolanda Díaz, supoño que agardaba esa pregunta, ou non? Eh, que queres que che diga bueno, de Yolanda Díaz? Eh, non, vamos a ver, son, son coñecidas as súas diferenzas nesta no de esta mesa. Non son diferenzas. no, no, Yolanda no, Díaz no, tivo conmigo un comportamento ingrato, insolidario, e en determinados momentos desleal, así de claro. Pero pode concretar máis? En, en que asunto no, concreto? Ver, Parece che pouca concreción. Ti eh, podes ter moitas oportunidades de que teñas neste prato unha persona que seja portavoz dun grupo parlamentario e que unha persona bueno, que que está, aquel apoio, etc., que, que diga cousas tan claras como as es que acabo de decir, sin ninguna versión e ademais sin mesturarlo coa política, porque eh, pode eh, unha persona así, en cambio, no traballo político, ser un excelente a xente político. Pero entón foi unha deslealdade persoal, digamos, porque estamos vendo aí unha foto na que supoño antes de que acontecera nada deso. Pero fotos hai de todos os tipos. Tamén, sí. oi, ti, non sei se tu eche casado, tu eche mozos, pero se se saca unha foto dándote un bico con un bico de tornillo con un mozo, non resulta cosa para xe, incluso onde veche desapaus, eso de que vale. Porque o ah, tempo pero, non se conxela, des... non se mete nun conxelador, ni se pone... Eh, a deslealade proces... foi persoal desde o no punto de vista persoal, non político. Foi desleal porque... Eh, pero non, isto eh, non, me... non ten interés para os cidadãos. Si, sí, si sí que ten. Non o ten. O que ten interés é eh, si os cargos, os candidatos electos por en marea para ser mm, representantes mm no no creo sí, no Senado sí. van si sí. ser pero fieis e leais cos como importa eu nunca reclamei lealtada a ninguém non creo Pero te importancia que seguro nunca, que concorda que, que, la concorda, de que nunca, concorda conmigo, son, nunca me sometín a ela e nunca impusera no, a ninguém eh ten importancia por algo que seguro que concorda conmigo ¿Qué? eh, eh a chegada ás institucións eh, alternativa galega de esquerdas non lle sentou precisamente ben A Alternativa Galega de Esquerda será un proxecto político e cando chega o Parlamento Galego, que era a institución eh, a que se presentou, non lle sentou ben. En estes momentos, ese grupo parlamentario está roto, como todos sabemos, eh, parte está no grupo mixto, parte está en Alternativa Galega de Esquerda. Vez... Es que decir, que as relacións, bueno, desas de confluencias, no, no que pasa o final... Que... Eh... Volvo ao que dixera antes. Houve moitos momentos, eh, xa sabes que a mí non me, non me dou emprendas para falar con veracidade e con sinceridade, non? Un plató, onde sexa, Porque ofixen sempre na plaza da Quintana, ofixen nos o ofixen nos peiraos, ofixen nas fábricas. E eh, no Parlamento, ainda me acaban, hai pouco tempo, de suspender de empleo e sueldo sí, por sí. segunda vez na miña vida, o único caso. Non? Por algo será, bien. Tamén un retrato desa de xente, non? Eh, non, a cuestión é a seguinte, esto, eu houve unha etapa en que empecé a pensar que eu cometera un grave erro cando recén constituída nova eu lanzara a idea de, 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 da iniciativa transfronteriza, de romper o tabú que había que había unha situación en que a esquerda social estaba sendo enormemente agredida, había que poñer por diante, e que sempre que se asumise que Galiza é unha nación un pobo e ten dereito a soberanía e ir a prol de exercicio deso, de sin que se necesidade de ser profesar o nacionalismo que había que ir unha alianza. E aí naceu Ague. Uh -huh. E cheguei a pensar que fora un enorme erro. O que pase é que cada vez que volvo a rememorarlo resulta que non era erro porque saltamos en 15 días a ter nove diputados, non sei que porcentaxe, máis de 200 mil votos. De acordo? E eu sempre quero na xente. Que é o que falla? Moito dos bimbios. Por qué? Pois sin bimbios facen un cesto complicado. The human factor. O factor humano que é unha das cousas que máis leva fallado na miña experiencia vital en todos os terreos, non só na política institucional, na política partidaria, na universidade e na sociedade. Entón, como xa sei que é así, eu non levo a anécdota a categoría. De acordo? O que pasa? Pero sin ague non teria habido mareas. De acordo? Ah, sin ague as propias declaracións de Pablo Iglesias, non teria recibido as ideas que Balón a diseñar Podemos, etcétera, etcétera. Sin a nova, Esquerda Unida non teria entrado nas mareas municipais, eh? porque fomos nós que tiramos dese carro, cuidado. E así, precisamente, por lo tanto, a veces, a, a freuta mm, non é máis que o, a cobertura da semente. Eh? Eh, Se si tínen a papas, que só somos os depredadores humanos, a froita función que ten, que cae a d'árbore, cando está máis que madura, apodrece, apodrece e é o que dá lugar a semente, o mellor a que tiña que apodrecer para que xerminase a semente do que se hoxe é en marea. Bueno, pois pues, imos ver ese off the record que lle chamamos, non sei, sé, que ten que ver con esa interpretación que Lois Balado, xenial, sempre fai eh, do que aconteceu en política nestes últimos tempos.